Galicia superou xa o pico da sexta vaga que, segundo os expertos, produciuse entre o 15 e o 18 de xaneiro. A comunidade sitúase agora mesmo nunha fase de estabilización. El número de casos que estamos teniendo es estable. Tuvimos ayer 7.000 casos, hace una semana, es decir, exactamente el martes de la semana pasada, también estuvimos alrededor de 7.000, creo que fueron 7.100, 7.100 y algo, lo que nos hace también tener, poder decir que estamos en un momento de estabilización porque el número de casos más o menos es constante. A mellora da situación sanitaria leva a Xunta a aliviar as restriccións impostas na previa de fin de ano, que así e todo foron estendidas ata o 12 de febreiro. A primeira rematan as limitacións de mobilidade. Recuperamos a liberdade de movimento na madrugada, que ata agora non estaba permitida para persoas non convivintes. Ademais, recupéranse os horarios da hostalería e ocio nocturno. Hostelería e restaurante poderán pechar a 1 durante a semana e a 1:30 durante o fin de semana. Tamén os locais de ocio nocturno recuperan o seu horario anterior a esas medidas e, polo tanto, poden pechar ás 4 da madrugada entre semana e ás 5 na fin de semana. A isto hai que engadir que volve o consumo en barra e que por mesa poderemos sentar 8 persoas en interior e ata 15 no exterior. Ademais, poderán organizarse de novo concertos ou espectáculos de pé. O que non muda é a exixencia en todo momento do certificado COVID. Seguirá sendo obrigatorio, é unha ferramenta que se demostrou eficaz, sobre todo para animar a ciudadanía a vacinarse. Durante este mes de xaneiro, 5.281 persoas puxeron a primeira dose. Ademais, na conta atrás pro entroido, a Xunta deseñou un protocolo específico. Permitiránse desfiles e espectáculos sempre que se reúnan as garantías sanitarias. Os concellos deben adoptar todas as medidas precisas para garantir o uso correcto dos espacios no que se desenvolven os desfiles, exhibicións musicais e bailes itinerantes. Por suposto, distancia e uso da máscara, tanto para participantes como para público. Tamén, no caso de espectáculos ao aire libre, deberán contar con accesos autorizados e correctamente sinalados, podendo contar cun aforo do 100%. Para iso quedará prohibido fumar tamén nos exteriores tanto cigarros convencionais como electrónicos. Ademais, exixirase o certificado COVID naqueles eventos nos que se sirva comida ou bebida con independencia da súa capacidade.